Pois hasta aquí chegou esta doble xornada de Biblioteca Creativa. As persoas que estiveches na casa, pois me imagino que foron 2 tardes completiñas de atención á pantalla. Agardamos que fose tan dinámica como nos a vivimos dende aquí e que fose para vos levadeira, polo menos, e que servise para recoller moitas pistas, facer moita reflexión, levar daquela aos vosos centros ganas renovadas de seguir traballando no programa de Biblioteca Creativa. Sabemos que este ano non é doado traballar nos centros educativos, tampouco é doado traballar na biblioteca, pero sabemos e vos sodes o exemplo vivo de que non será polo profesorado que quede sin facer o traballo e polas comunidades educativas que nos apoian. Boa parte dos centros que estades seguindo este programa tendes, como sabedes, unha asignación para obradoiros, para traballar distintos aspectos. En breve, ao longo desta semana, seguramente, pois xa vos poderemos enviar información para que poidades empezar a deseñar esa actividade. E, en todo caso, moitas gracias pola colaboración de todos os relatores e relatoras que estiveron canda nós. Moitas gracias polo voso traballo e moito ánimo para os meses que nos quedan por vivir. Saúdos de todo o equipo. Adiante, avante toda.